pero eu únicamente me conecto porque hai moitísimo que non gravo un podcast. Entón, decidín facer un directo. Estou facendo simultaneamente en Instagram e en YouTube. Entón, aquí non me saia que hai ninguén. Da igual, eso, o que estaba dicindo, que estou facendo simultaneamente tanto en Instagram como en YouTube. E únicamente por eso, porque hai 2 meses que non gravo podcast. Entón, pois, aínda que sí que gravo todos os mércores un vídeo, que subo, contando como vou no proceso, pero o que é podcast en sí de sentarme 30 minutos a falar non o estou facendo. Como moito, os vídeos que estou facendo os mércores son de 3 minutos e vía. E nada, apetecíame facer un directo, que había moito tempo que non o facía. Hai unha persona teciendo en mi rincón. Creo que me empezaches a seguir hoxe. Se me recupero. É que hoxe o meu móvil eran todas notificacións, entón non sei. Pois nada, trouxen a camiseta que estou facendo, a ver se avanzo unhas voltiñas. Non, ya acepto. Pois hai alguén cun nick moi parecido ao teu que me seguiu hoxe, entón, seguramente. Ao final hai moitas contas que son knitting, tecendo, punto. Son todos moito... Facemos todos os nicks moi parecidos. Pícame agora se necesito beber. E nada, estaba aquí. Está aí con la bubela. Pues aquí está a bubela. Que se tes algunha dúda, dime. Eres que subiu a historia. Vale. Vale, por eso me sonaba. Genial. Vale. Pois nada, eu, eso, voulle dar unhas voltiñas e a ver que... Non, simplemente eso. Tecer en compañía. Non teño así moito que ensinar, que non ensinara xa nas últimas semanas dos vídeos dos mércores, pero chegoume un libro novo que a min dáseme por comprar en Amazon os que teñen de segunda man. E comprei os 2 de Vogue. De Vogue Knitting. E este xa o tiña, que é todo de técnicas, desde o máis básico máis así complicado. E aquí pon o precio original, que eran $39,95, e a min debeu sair en 25 euros, unha cousa así. Eso é de cando son de Amazon, pon aquí Amazon Warehouse, cando son de segunda man. E eu, cando baixan de certo precio, compros. Entón, esta semana pedín o dicionario de puntos, porque me parece pasada. Quero dicir, hai moitos dicionarios de puntos, pero este ten máis de 800, creo. Máis de 800, sí. Era que me caeu a lata deste. E acabo de mollar aquí. E onde me vai o paquete de pañuelos? Sempre teño un paquete de pañuelos. Está aquí atrás. Xa solucionamos así rápido. Bueno, rápido non, porque tiña hila. A ver se vou estar mollando todo. Así. E pedazo. Pois nada. É unha pasada. Así, non sei se se ve. Eu estou como estaba comentando, tanto en Instagram como en YouTube. Entón, en Instagram vese así, en YouTube vese horizontal. Pero eso, están aí todiños explicados. Ainda teño que mirar ben, porque me parece moito libro. Creo que está organizado por tipos de puntos. Creo que sí. É que literalmente chegoume mentras estaba comendo. Estaba comendo e timbroume o repartidor. Isto ten un teto de puntos dereitos e reveses, de cor. O apartado é de trenzas.
Os decos son chulos. Terceiro é de trenzas. Cuarto é calados, todo calados. Bueno, non estades vendo nada. E xa, calados. Capítulo 4 calados. Non me sale. Bordes de final, de remate. Bonitos. Madre mía. Vou supoñer que o de brioche o teñen posto no de dereitos e reveses, porque algo de brioche sempre sale. Que pasada. Ai, pois sí. É unha pasada. Estes son todos os de cor. Porque a ver, onde hai máis? Isto parece moi mosaico. Sí, é mosaico. De trenzas, porque en algúns eso veñen 2 por páxina, noutros veñen 1 por páxina, porque son grandes os textos. E nos máis sinxelos veñen eso, veñen 2, incluso veñen 4 por páxina porque son sinxelos os de dereitos reveses. Madre mía, aquí teño material non tanto para deseñar, pero para personalizar calquera patrón. Que os de color parecen chulísimos. Parecen chulísimos. Bueno, aquí teño para remexer bastante tempo. Bonitas as flores. Unha flor de lis. A flor de lis aí, super linda. Os de color únicamente teñen o que é o gráfico, claro, non ten todo dereito, non ten escrito tantos puntos de unha cor, tantos puntos de outra. Bueno, eu sigo mirando aquí abaixo e non me des nada, pero que non sei como puñelo para ensinar e ao mesmo tempo, pero okay. Que bonitos, puntos deslizados de cor. Isto usei no Bubela. Non sei se terán, claro, é que o do Bubela son puntos deslizados con cruces, entón non sei se estará no de cables ou estará no de cor, pero seguro que aparece algo similar por aquí. Non vexo nada. Que encanta un bo dicionario de puntos. É que me encantan. Que bonitos, por favor. Os que son? Bueno, aí vedes únicamente buratos, pero é precioso. Precioso. En azul non se ve moito, non sei por que fixeron as mostras estas en azul, non destaca. Vense mellor nos verdes. Nos verdes vese mellor os encaixes. En azul non destaca. Moi bonito. Se eu para o Bubela mirara de facer unha cousa así, pero non me acababa de encaixar cos puntos que tiña, e a parte parecíame moi complicado para facelo de dereito revés. Hai algúns enlaces que son máis encaixes, que quedan mellor cando se van a circular. Porque a veces facer a volta do revés cando hai moitas disminucións xuntas un pouco lioso. Creo que hai un de Joana vai Colibri que ten unha cousa parecida así. Quéreme soar. Estes super lindos. Chámase Three Blind Mice, o sea, 3 ratos cegos. Este de aquí abaixo. Non sei se ve moito.
que son grupiños de 3. É moi bonito. Este aquí podemos pasar horas mirando. Este de corazóns, que bonito. E cos enlaces, con enlaces. É que leo lace, enlace, en vez de encaixe. Me parece super lindo os encaixes que ten. Isto pasa por estar lendo en inglés pensando en galego e a traducción eu fago a castelán, non fago directamente de inglés a galego. Me vai así o cerebro. Non sei se exactamente o que ten o Gubela, pero é moi parecido. O Gubela, este. Non sei se se ve aí. É moi parecido a este. Creo... non sei cantos... 16 voltas. Si, o Gubela son 16 voltas. Múltiplo de 15. Creo que sí. Non o recordo agora mesmo. Pero... A metade do libro son encaixes, o sea, preciosos. Algúns que son mestura de encaixe e trenza, que xa me parece... Sí... Encántame. Ten... non sei se vai ver. Estes inicianse desde o centro e están as instruccións para facer mantas circulares ou... Sabes, circulares non se adoitan facer moito, pero incluso poderías facelo en vez do círculo inteiro, o hexágono inteiro, facer únicamente unha sección. Para facer únicamente 3 lados do hexágono. 4 puntas do círculo. Está precioso. Está precioso. Pareceme super lindo. Isto, bueno, que bonito. Para, bueno, isto vou ensinando ao revés porque se non teño que estar afinando o móvil, sí, o libro continuamente. Para o final dun xersei, dunhas mangas. Isto quedaría precioso no final dunhas mangas. Se que me brilla aí a luz. Ai, é que me parecen estalotes. Parecenme estalotes con... Que bonito. Que bonito. Que lindo. Bueno, isto de aquí sí que parece estalotes. É moitísimo máis redondo. Que bonitos. Son... Non vi nada de ebrios. Extrañame. Non sei onde ten... O que ten estes libros de Book Knitting é que están super ben indicados. O sea, ti vaste o índice e ponche exactamente onde está cada cousa. Entón, eu vou pola B, vou mirar se hai algo de brioche. Solo hai o honeycomb. Que ao final o brioche como textura con que está na... Fixo perdín, 23. Ves, tiña razón eu, estaba no de... Hola, Malena. Estaba no de dereitos e reveses. Aquí está. Pero eso, está únicamente o brioche de Nido da Abella. Pois nada, que me chegou un libro novo, isto estaba mirando. Chegoume mentras estaba comendo e non tuve tempo hasta agora de miralo. É o dicionario de puntos de Book Knitting, que non o... que creo que xa non o imprimen máis, entón comprendo de segunda man. Eu cando hai... Tamén temos xente en Instagram, en YouTube, que estou facendo directo nas dúas cousas. Hola, Ana, que está en YouTube. Eso, se preferides velo en horizontal, podedes pasarvos a YouTube. Se non vos importa verme en vertical, podedes seguir por Instagram. Eso, o que estaba dicindo.
que merquei isto. A min en Amazon teño varios libros de tecido en lista de espera e cando baixan de certo precio, pois collos. Sobre todo segunda man. Veñen en bastante boa condición, veñen aquí únicamente unha pegatina que pon do almacén de Amazon porque sempre os revisan, e teño un que me parece super curioso que ven con vese que é de segunda man dunha biblioteca, entón ven co sello da biblioteca, dunha biblioteca, xa non sei, dun pueblo de Estados Unidos, e pareceme super curioso. E eso, e hoxe chegou este e que tiña que bichealo. Veo con isto roto, pero bueno, sendo segunda man, basta poñer aquí un fiso e xa está. E outra que estaba, outro de Bognitin que teño é a guía tremenda de tecido que teñen, que está moi chula, e creo que si, teño na cabeza que xa non o editan máis. Creo que esta é a última edición e xa. Espera, onde está o rollo de información? Non pon aquí. Este é de 2018, esta impresión, e o libro orixinal é de 1989. E cada ano vanlle dando. A min polo día da nai non me regalaron nada porque nai non son. Así que pois teño que autorregalar eu moitas veces. E iso, desde 1989 vano actualizando e creo que no 2018 dixeron hasta aquí. E que teño na cabeza que xa non hai edicións novas. Que esta foi a última. E é unha pasada de libro. De novo, está super ben organizado e o que me parece, este é o índice. Eu, aparte, isto creo que xa ensinei en algún directo. Este é o índice, está todo organizadiño por categorías. Primeiro falache pois sobre os materiais, segunda parte das técnicas básicas, despois xa son uns minis dicionarios, o sea, unha serie de puntos que aparece no dicionario grande de facer cruces de puntos e cousas así. Son cousiñas super básicas. Non é. O único que tes imaxes en detalle de como cruzar os puntos e esas cousas. Que no outro non o tes porque o outro é simplemente un dicionario. Este está máis enfocado a aprender a facer as cousas. E o que me parece super chulo é iso, a parte na que che fala das características das fibras. E despois ten unha parte moi grande de medidas e ten algunhas tablas de medidas por aquí, de prendas para home, muller, neno, bebé, que está. E incluso creo recordar que ten recetas básicas, ou estou moi inventando cousas básicas. Tarará. Sí, de como deseñar, tomar medidas, dar forma ás mangas e todo isto. E unha cousa que me encanta disto é que ti estás nunha páxina, que sei, por aquí, coller puntos para unha manga, ou coller puntos para un cuello. Entón, ponche abaixo bandas de cuellos. Entón, dixe, as bandas de cuellos están na páxina 244 245. Entón, simplemente aquí explícache como collelos e na 244 que xa che pon abaixo explícache como facelo. É moi chulo. Antes caeu aquí e sigue mollado. E eu acabei os pañuelos que tiña. Chis. Non teño nada para secar. Bueno, vamos a intentar non mollar máis mesa. E iso. Estos son os dous libros de Bognitin que teño que, pois dixen, pois se non se une nada, pois polo menos ensino e queda aquí o vídeo grabado sobre os libros. E nada.
Que vos parece o Chalbubela? Eu estou moi contenta. Deume algúns quebraderos de cabeza a facer os gráficos, pero creo que quedaron correctos. Vamos a pensar que quedaron correctos. Ou polo menos as testes dixen que ben. Eu estou, a verdade, que estou moi contenta coa acollida, coas palabras, xa non sei falar, palabras de cariño que recibín e nada. Non me vou facer rica con isto teño clarísimo que fago porque quero e porque me gusta. Non é o meu traballo, así que non lle estou dando a miña afición e gústame compartila con vos. E se podo pagar un pouco de lana con isto, pois mira, mellor. Cada nata moi cara. Precioso, gracias. A verdade é que a min a bubela é un paxaro precioso. Este ano non vi ningunha. Extrañoume moitísimo, porque na miña casa, onde saquei as fotos que salen no patrón, o menos mal que ainda esteas alzando el cuerpo, e teño o patrón divídese en 2 seccións, unha que é a primeira, na que vas medrando, por dicirlo así, alzando el cuerpo, e despois é como lle puxen a segunda parte, desplegando as alas, abriendo las alas, creo que sí que era abriendo las alas, algo das alas, non sei se é abriendo ou desplegando, creo que abriendo. Eso, que onde saquei as fotos é na miña casa. Bueno, en realidade uns árbores que están pegados á miña casa, non é a miña casa, 100%. Pero como se fora, porque é onde pasei moitas tardes da miña infancia. E sempre andan por aí, sempre andan. Dos 400 metros das dúas cores, Malena, non. Creo que o teño posto é sobre 380, creo que era así. Tería que miralo, espera que abro aquí que teño a tablet. Eu creo que a maioría de testers non chegaron aos 400. Eso fijo, pero nos 308 eu quedeime en 370 e algo. E algunhas chegaron a 380 e algo, por eso prefiro poñer 400 para non, pero que iso vai depender moito do fío. Eu usei un que é light fingering e sobraron. Espera, acabo antes mirando, estou intentando acordar de memoria e non me vou acordar. Se teño aquí a tablet, a tabla na tablet. Na versión longa entre 350 e 394. Na versión curta, para a versión curta sí que chegaría, porque para a versión curta con 200 metros de cada un dá. A cousa é que eso queda moito máis curta. En vez de chegar, espérate, a ver se me van a escapar os puntos da camiseta. Te ensino. A parte gris, en vez de chegar hasta aquí, para aquí, creo recordar. Creo que en vez de 4 faz 3. Entón, chegaría hasta aquí e despois xa iría isto aquí. E isto acabaríase antes. Perderías unha das repeticións de gris. Non o teño en versión curta, teño que, non sei se estou ensinando a esquina que non é. Eu máis ensinalo mal que fantasía. Así. Quedaría aí.
Na versión curta, só a fixa unha persoa, pero polos meus cálculos, con 200 con 200 de cada un era suficiente. E despois, cando ela fixo a versión curta, chegáronlle 200 de cada un. A versión curta sí que é bastante. Sobre 2 metros era. E que a versión longa, pois, ao final é unha repetición máis desto. É un tramiño máis, pois si son uns 50 centímetros máis. Se os tiras máis, pois dá máis de 2 metros, pero si sobre 2 metros a versión curta e 2,50. Bueno, a min o primeiro que fixen chegoume a 2,60. Estireino moitísimo, porque quería ver hasta onde daba. Pero iso. A idea de facer o chal sobre a bubela xa me rondaba a cabeza desde hai moito tempo. Que o meu paxaro favorito. E iso, este ano deu unha rabia que non vi ningunha. Iso que tiña a miña nai vixiante para sacarlle algunha foto por ali. Pero este ano non pasaron pola miña casa. Ou pasaron cando non estábamos, que tamén pode ser. Ese é o meu paxaro favorito. Foi un día que dixen, veña, vou montar de madera. E puxeme a facer probas, a probar diferentes texturas. Tiña claro que quería que tuvera unhas voltas curtas, porque quería que as franxas non foran completamente rectas, senón que fixeran esa pequena ondulación, e eu creo que queda moi bonito. Eso, se tedes calquera dúbida sobre o patrón, eu aparece o meu correo electrónico ali, podes escribir, incluso por Instagram. Non prometo contestar no momento. Ai, Xan, non te vin! Non te vin. Que tal, Xan? Pois se queres, enseñoche eu a cambiar un botón, non é tan difícil. Que me chega aquí un correo. Outra persoa que comprou o patrón. Mira, é que me alegro un montón de todo. Non me levo Dios polo camiño de costura, pero dá gusto verte. Mira, ninguén nace sabendo, e os meus inicios non foron moi bons. Eu porque me ensinou miña nai a facer uns puntos, e ela facía uns xerseis preciosos para os meus bonecos, e eu facíalle bufandas que iban así, en vez de ir rectos, que tiñan máis puntos perdidos, que eu de verdad eran elementos de deseño. Pero iso, que ninguén nace sabendo, e sempre existe unha curva de aprendizaxe. E eu animeime hai uns meses a empezar a escribir as cousas que fago eu porque me apetecen e a publicalas para que as poida ver outro mundo, todo o mundo. Entonces, poidan voar. E neste caso, pois eso. Pero eso, é todo cuestión de poñerse e de intentalo. Unha persoa que me escribe cando é o directo. Estamos agora en directo. Nada.
Eso, simplemente queríame conectar, porque hai moito... Isto xa o repetín 3 veces, pero como se vai conectando xente desconectando, hai moito tempo que non gravo podcast e sentarme media horiña a falar diante da pantalla, pois como que o boto de menos, pero non me apetecía nada poñerme a editar. Entón, nada, esperei a que refrescara un pouco, moi pouquiño, para poñerme aquí. Xa falei dos libros estes que trouxen para ensinar. Ahora estou ca camiseta que estou facendo, que é o City Top de Tori Yu. Non sei se recordades, que eu vou poñer as puntiñas, os topes nas puntas para que non escape. O ano pasado fixen un vestido con asubío, pois é exactamente o mesmo patrón, cosa que a versión ensinino o mércores pasado no vídeo está exactamente igual, porque de verdade non o toquei en 7 días. Acabo de collelo hoxe e delle nada, media volta. Eso, é o City Top de Tori Yu. Que lle fixen algunha modificación, que lle fixen? Este patrón o que pide é facer estas dúas tiras e despois recoller estes puntos, montar puntos, cortar a hebra e despois recoller estes puntos e volver así. Non o fixe. O sea, eu retomei este punto, montei os puntos con unha montaxe de cable, o sea, cunha hebra únicamente, e despois fixen os outros puntos. Porque o que do vestido fixen exactamente como estaba escrito. E despois resulta que tiña aquí 20 hebras para rematar. A hebra do inicio da montaxe, a hebra de cortar do final da montaxe, a hebra do final desta tira, a hebra do final desta tira. Entón, pois, este fixeno diferente. E xa está. E nada máis que dices desto que os recorde. Iso está a parte de diante, que queda aí moito máis planiño. Nesta sería a parte de atrás, porque queda a tira máis... que se nota o cambio de dirección do punto. Porque as tiras están feitas daqui para lá. Entonces, aquí continúa o punto, pero aquí non. Entón, queda aquí como unha... Sí, notase ese cambio na dirección. Notase moito? Non, pero bueno, por eso vai ser a costa. Eso, e é moi bonito este tecido así cas perliños, que dalle un toque moi chulo. Notase moitísimo. Bueno, pois sí, notase na miña... Desde o meu punto de vista, notase. Seguro que hai alguna outra ave que tamén te volve loca os colores, tienes algo, sí, teño en mente deseñar algunha cousiña máis, xa que se me pasaron pola cabeza. Relacionado cun paxaro, non o sei. Sí que tiña algunhas fotos de paxaro, que saquei hai tempo, que me gustaban, pero ao final o colorido da bubela é que é difícil de comparar e de buscar algo que me inspire tanto. Porque en outros paxaros sí que podería xogar un pouquiño ca tonalidade e cas texturas, pero non hai o contraste que hai na bubela. Que incluso un papo rubio tampouco é que teña tantísimo contraste. Un peto. Non sei. Sí que teño ideas, pero relacionadas con paxaros. Tiña algunhas, pero fonas descartando porque non vía como reflectilas en puntos. Pero iso. Non, que teño ideas, que teño un apartado na tablet na que vou apuntando cousiñas. Intentei facelo en papel, pero non se me dá moi ben debuxar. E axuda moito a tecnoloxía neste caso a facer as liñas rectas e as cores da cor que eu quero. Ao final, nas libretas estou condicionado polos meus rotuladores. Que teño moitos rotuladores.
pero sobre todo o que teño son subliñadores os que queiras. Isto é defecto de opositora. Teño 40.300 subliñadores. Outra prenda teño o meu xersei, os argadelos aí, a ver se o dou, se son capaz de escalalo ben ás tallas. Tá a cousa que cóstame poñerme a escalar. Teño un libro en pendentes como comentei de Amazon, que cando baixan de certo precio, aí vou e clico. Que é de deseño e agora mesmo non me acordo de quen é. Non me vai sair o nome. Bueno, é dunha deseñadora que ten un libro de deseño. De deseño de patróns e de escalar e de como mandar as cousas a revistas e cousas así. Non me sale ahora o nome. Que teño na lista, podo miralo. Hai Kate Atherley, que ten un libro que é o en inglés, a guía para principiantes de comezar a escribir patróns. Pois teño na lista, en canto baixo un pouco xa o pollo. Pero por iso os patróns que teño agora mesmo publicados son de ou colos ou enchal, porque non teño que escalar. Simplemente teño que ter en conta reglas de 3 e pouco máis para que cadren os puntos onde teñen que cadrar. Pero é difícil no caso de prendas con talla, porque que che mida 2 veces máis o contorno de peito non significa que todas as medidas vayan a ser 2 veces máis, porque sí, é 2 veces máis o contorno de peito, pero o brazo non é 2 veces máis. Entón, eso é o que me estaba a min rompendo a cabeza, e por eso o ano pasado abandonei a idea de escalalo. E por eso fixen o colo de enxoval de sargadelos. Porque xa que tiña o gráfico do Colorworld feito, pois aproveitado para algo. Por iso, necesito un pouco de tranquilidade na miña vida para poder facelo. E eu non sei buscar tranquilidade, porque acabo de solicitar entrar nun máster e creo que vai ser, vou ter o mes de vacacións dispoñible e vou querer ter vacacións. Entón, pois, non sei. Sí que teño ideas, pero de prendas non. Chal, colo, algún gorro. Tiña algunhas ideas para calcetíns. Pero prendas con tallas non. Chao, Xan. Fáseme raro calcetar este fío, porque como cada certo punto ten unha perliña, como que me choca, chócame no dedo e non me, claro, fáseme extraño. Teño que intentar non darlle moita tensión porque senón non me pasa o fío entre os dedos e, polo tanto, non pasa porque fai toque aí a perliña.
Fáseme raro, non teño a sensación de que teño que estar falando, pero é un moito de tecer en silencio. Entón, fáseme extraño. Non sei que vos podo contar de... O primeiro vela que fixen non o fixen con la fingering, senón que o fixen con a Sport. Entón, aí sí que os 400 metros non daba. Nesas gastara uns 300... Espera, que teño apuntado. Onde está a tabla? A versión longa. Ai, non o teño apuntado. Era... non me acordo. Era... La podo mirar. Non recordo nin o fío que usei. Era o Drops Baby Merino. Que é un pouquiño máis de fingering. Que son 175. Aí dérame... Aí usei un do gris, que serían 175 metros, pero sobroume literalmente nada. Non o teño aquí, pero é que era unha bola que debían ser 50 centímetros, literalmente. E dos outros dous usei 2 novelos, que serían 300, un 75 e un 75. Digo, cando fai calor, o meu cerebro olvídase de facer 350, sí, estaba ben o meu cerebro. E tamén sobroume absolutamente nada. Tamén fíxeno moi nerviosa, apretando bastante, a miña tensión aí era bastante tensa. O sea que... Sí. Tamén me sobrara, nada, uns centímetros. Que cores? Teño que ter... Aquí non o teño apuntado. E non sei se o teño na libreta. Non teño a libreta aquí. Non sei se o teño na libreta, porque deixei de apuntar na libreta. Sí, teño Baby Merino Drops, 3 cores, pero non teño apuntadas que cores. Empecei no 1 de febreiro, acabei no 23 de marzo. Deixei de apuntar en marzo, por algún motivo. O último que teño apuntado de abril. E onde podo ter apuntado? En Ravelry. Porque, aínda que non o teña no proxecto, que é outra, é que estou fatal eu a hora de manter o día as miñas redes preferidas. Vale, espera. Teño que telo en reservas. Porque, aínda que non o metera... Aí tiña que ter... Aquí está. Usei... O número 20, que é o... Tamén era o grande, Malena. Sí, tamén era o grande. Usei o número 20, o número 3, que é un amarillo moi, moi clariño, e o número 56, que é o laranxa. Eso, o 20, o 3 e o 56. E iso, usei dous do laranxa, dous do amarillo clariño e un do gris, que era o 20. Teño que poñerme
É que un laranxa así bonito, o de North gústame, pero Flora non ten esa cor. Non ten esa cor. Porque Laura fixo con Flora e quedou moi bonito. A mí gustoume moito Flora, pero non había ese laranxa. Non había ese laranxa. E eso, e as testers, non sei se viches en Ravelry, é que usaron, puxen esas dúas calidades porque son, o resto de chales usaron calidades diferentes en cada cor. Pero eu usei solo Holst e Laura usou solo Flora. Entón, pois, pues, poño estas dúas. Onde se pode ver nun podcast anterior teu? Pois pode ser. E se non teño publicada unha foto aquí en Instagram que pon non me podo creer que isto saíra da miña cabeza ou algo así lle puxen, que ese está feito co baby merino. Claro, porque foi antes de poñerme, o sea, co baby merino era o de proba, o de vou probando se funcionan as cousas, desfago, vou apuntando, e así. E despois fixen o de ir calcetando e comprobando se as instruccións estaban ben. E ese foi o que fixen con Holst. Entón fixen con Drops, que é Sport, e con Holst, que é un fingering moi finiño. E despois as testes fixeron case todas con fingering. Pero non creo que usou algún fingering un pouquinho máis fino. Despois mando che, espera, non sei. Si, aquí ábreme. Ainda estando no directo, ábreme aquí. Vou intentar mandarche. Vale, creo que che mandei para que vexas as cores. Pero iso. Si Natalia fixo con mechita de Malabrigo. Natalia fixo con mechita de Malabrigo e que Malabrigo ten unhas cores moi bonitas. E que incluso as cores sólidas teñen unha certa variación que lle dá un toque moi chulo. Despois, mira, eso, aí vense as cores que che digo, que eran de Baby Merino de Drops, que non me acordo xa, o 20 e o 3, pues acabo de miralo, xa me acordo, o 20 e o 3 e o 56. 23 e 56. Eran as tres cores que usei nese inicial, a cousa que eso, xa che digo, xustísimo, pero moi xusto. Uapa, isto do elástico retorcido olvídome sempre. Isto vai quedar con algunhas voltas que non me vai acordar de retorcelo. Vou no comprobando de vez en cando. Esta camiseta vai quedar preciosa. Vai quedar moi bonita. Próximamente, bueno, quero intentar volver a tallar o xersei sargadelos. E non sei, cando vou ter tempo nas vacacións, pero non vou ter ganas de pasar máis vacacións peleándome ca calculadora, con Excel e con ostras. Así que non sei como vou xestionar as miñas ganas de por fin sacar
ese patrón con non querer pelearme máis con el, porque xa vos digo, o ano pasado acabei estas narices porque non me coincidía despois nada, porque o problema de ter que axustarme, o problema de ter que axustar os deseños aos puntos era o que me estaba fastidiando todos os cálculos, porque eu calculaba os puntos e vale, pero despois neses puntos non me coincidían os deseños e os aumentos que tiñan que ir encadrados para que coincidiran os puntos e o deseño. Entón, aí petei. Nin pa diante nin pa atrás, non era capaz. Porque ao final salíame que tiña que facer un deseño, o sea, un gráfico de colorwork para cada... Quería facer 9 tallas, creo que tiña calculado para 9 tallas, pero salíame que tiña que facer que me valía un gráfico para 2 tallas. Entón tiña que facer 4 gráficos, despois había un que non me valía ningún gráfico dos anteriores. Entón tiña que facer 5 gráficos para 9 tallas. E non. Non. A que me chita debe ser un fingering un pouquiño groso, pero creo que non chega a Baby Merino. Creo que queda aí un pouquiño menos. Sí, agora eso, teño os puntos calculados, pero teño que conseguir que me coincidan os gráficos para que non vai haber diferencia entre as tallas, evidentemente, porque van ter máis ou menos repeticións dos debuxos, pero tampouco quero que se vexa tantísima diferencia entre tallas, porque o que vexo moitos deseños é que quedan como que nas tallas medias quedan moi ben, pero nas tallas máis pequenas e nas tallas máis grandes, como son as que, polo xeral, como explico? Como que moitas diseñadoras fan para a súa talla e despois o resto escálanas, pero claro, non fan os deseños pensando nesas tallas. Entón quedan como extraños, non me acaban de gustar. Porque non é o mesmo unha onda en 100 centímetros de contorno que esa mesma onda repetida 40 veces nun contorno de 1,50 m. É dicir, queda extraño, porque o equilibrio queda desaxustado. Non sei se estou explicando o que quero dicir, pero non é exactamente o mesmo. O sea, a sensación no corpo dunha onda de arriba a abaixo, estou falando da cousa máis sinxela, sería unha onda que fora así e así. E para que coincida en todos os corpos terías que facer un gráfico para cada corpo, porque non valería con repetir, porque senón as tallas pequenas terían unha onda, pero as tallas máis grandes terían 3 ondas, entón xa visualmente xa non é o mesmo. Creo, con esa idea me quedo, con que visualmente repetir os patróns dan sensacións diferentes. Entón eu, claro, quería que a sensación de entre as tallas máis pequenas e as tallas máis grandes fora similar. Igual non vai ser, pero tampouco quero que sexa esa diferencia que vexo noutros patróns, porque eso, repetir secuencias non significa que quede ben. Son moitísimos patróns, e vos fixades ao final son simplemente punto xersei e un par de franxas, porque as franxas repítelas e xa está. O que cambia é o número de puntos xersei e o punto xersei non che vai estropear o deseño, que simplemente é un punto plano. É dicir, que non aporta, pero sí que aporta. Non estorba visualmente. Sería moito máis fácil deseñar algo en punto xersei.
pero xa está todo o mercado copado. Estou me metendo aquí nunha charla filosófica sobre deseño, sen ser eu unha deseñadora estudiada. Son unha deseñadora amateur e moi novata. Non me gustaría facelo de menos tallas. Non me gustaría. Sí que podería, porque ao final sí que me funciona. Para 3, 4 tallas funcióname ben. Pero non vai ca miña filosofía do tecido, non vai o de que non sexa inclusiva ou que non sexa fácil de adaptar a tallas. Non é o color que é complicado por eso. Cando son motivos pequenos é máis fácil de adaptar, pero nestes son motivos que son bastantes puntos, e bastante extensión en voltas. Este é un canesú circular. Pensei nun inicio en facelo de raglan. Sí, moi bonito. Pero non me acababa de gustar como coincidían no raglan, os deseños. É todo... Ao final o tecido son todo reglas de 3, ten moitas máis matemáticas da que a xente pensa, o de deseñar. A verdade é que o Bubela eu fixeno moito por ensaio-erro, desfixen moitísimo. Non estaba contenta con ningún encaixe que probei, hasta que atopei o primeiro, o que vai en gris, ese é que me encantou, porque me recorda a unha rede de pesca, que non ten nada que ver con a Bubela, pero recórdame unha rede de pesca e por eso me gustou. E despois o segundo encaixe que ten, que é o das follas barra plumas, que se enamoroume completamente. Atopei nunha páxina web, xa non me acordo en cal, e fixenlle modificacións. Facer outro deseño a sabedelos, sí. Teño varios apuntados. Non para prendas con tallas, pero sí para accesorios. Teño algúns en mente. O sea, sería, en vez de a 2 cores, sería a 3. Hai deseños de sabradelos que van a 3 ou máis cores. E teño que poñerme. Entonces, eso, no, ideas teño. Pero teño que ter o fío máis o tempo para facer e desfacer, e sobre todo acordarme de apuntar as cousas. Porque xa vos digo que desde que pois é que creo que foi desde que empezou o testeo. Non apuntei absolutamente nada á libreta. Teño a libreta desde abril sin tocar. E o testeo empezou a primeiros de maio. Foi todo o mes de maio e todo o mes de xuño. Sí. Pois, non sei. Creo que non me apetecía apuntar. E iso fáseme rarísimo. Saquei fotos de cousas, teño que actualizar Ravelry, non o teño actualizado. Ravelry é o que é a miña parte privada de proxectos feitos. Que non teño subidas as 2 Bubelas que teño feitas, non as teño subidas. Non teño subido tampouco o material desto, nin os calcetíns, nin a chaqueta, é que non teño subido, o sea, as cousas que teño agora mesmo en proceso non teño absolutamente nada subido. E eu a min gustaba meter organizadiño, porque, eso, se non teño a libreta, gustábame apuntalo nas notas
do proxecto, que desde o móvil podía acceder en calquer momento e apuntar. Pero desde abril, nada. Vou vos dicir. Teño na tablet unha lista de palabras. Se me quere abrir isto. Unha lista de palabras de paxaros, de ideas de... A ver se me quere ir hasta a lista. Me quere abrir. Non me quere abrir. Pero iso. Sí que tiña ideas de outros paxaros que pensaba para facer outros deseños, pero hasta teño fotos guardadas de paxaros. Ai, non quere abrir. Non quere. Tiña aquí o papo azul. Vamos a ver. O papo azul. Tiña... a ver se me quere abrir. É que me vai lentísimo. Teño en Notion e normalmente vai moi rápido, pero hoxe non quere. A píllara das dunas. Ao final quería irme por paxaros que houbera en Galicia. A píllara das dunas, por certo, está en peligro de extinción. O pardal, ao final o pardal son tonos marróns e beige. Me gustaba facer un do peto, que me parece... Fun agarrando fotos que me apareceron por aí. Este é un peto. Pero eso, teño de fotos guardadas. Este tamén pensara que é un gallo. Pues, non sei, hai un gallo. E iso, teño guardados paxaros. O peto é un pájaro carpintero. O peto é un pájaro carpintero. En galego, peto ou pica-pau. Bueno, e despois a coruxa, pero porque eu teño obsesión co que ven sendo todo muchos e coruxas. Gusta moito. Entón a coruxa parece unha cosa que eso, a coruxa ao final é branca e marrón, entón non sei como combinar as cores, tería que ser un xogo cas texturas. E despois, aparte de todos estes paxaros que teño guardados, teño un montón de palabras que me transmiten cousa bonita e gustaríame transformalos en patróns. O sea, a inspiración deses sería únicamente a palabra. Uno que tiene colores verdes e rojos. Non sei agora. O coñecemento sobre paxaros é un pouco limitado. Conozco da miña zona e verdes e rojos, non me son agora. Non me dan. A miña garganta xa está pedindo papas. É iso que non falei tanto.
Así que creo que vou deixar por aquí. Moitas gracias por darme tanto tema de conversación, Malena. A verdad, que eso, cando fago directos, pois simplemente peto real. Pois pode ser que sexa peto real. Pois eso, que cando fago directos e non traio nada preparado, en realidade que era simplemente por sentarme e calcetar un pouco, avanzar 3 voltas nesto, non avancei máis. Pero polo menos dicir que o toquei esta semana. Entón, nada, pois moitas gracias por estar por aquí. Vale. Vale. Marcho. Chao.